Pois xa están abertos. Levan 20 minutos. Puxenos, boteille máis ou menos eu creo que medio litro, non, menos de medio litro de agua. E boteille unhas follas de loureiro. E agora leva fervendo 5 minutiños. Vou esperar 5 máis para que estén cocidos e así o que lle queira facer xa están preparados, nada máis que botarlo, quentalos, fríos ou quentes. 5 kilos nesta pota. Non sei que tamaño terá esta pota, pero bueno, é grande. A da festa ou a da casa de moita xente.